Isto non é un hotel. Nin un centro para deportistas de alto nivel. Tampouco é un palacio de congresos. Ou o escenario dunha serie de moda. É moito máis. É a Academia Galega de Seguridade Pública. Un moderno centro formativo e de investigación con un claro obxectivo: mellorar cada día as prestacións dos corpos de seguridade pública galegos. Algo que só pode conseguirse atendendo a dúas claves fundamentais: capacitación física e capacitación intelectual a través da calidade no ensino e dunha continua formación e innovación. Compromiso de aplicar os coñecementos adquiridos para mellorar as diferentes políticas en materia de seguridade e calidade nos servizos cara a unha mellor atención do cidadán. Para todo isto, a Academia Galega de Seguridade Pública conta con máis de 10.000 metros cadrados de instalacións, que inclúen unha residencia para 120 persoas, aulas de ensino, laboratorios, biblioteca, salón de actos, galería de tiro, instalacións deportivas, cafetería e restaurante, zonas de ocio. A Academia Galega de Seguridade Pública non é un hotel nin un escenario de película. É unha realidade, unha referencia a nivel nacional e un organismo que traballa cada día para mellorar a seguridade pública galega.